José Manuel Diego, 22 anos, centennial e xornalista. O seu é procurar boas historias e contalas. Así concibiu Superheroínas, a segunda serie do proxecto Novas Voces para a Lingua, da Real Academia Galega e a Facultade de Ciencias da Comunicación da Universidade de Santiago de Compostela. José Manuel dálle o protagonismo ás novas creadoras, que proxectan o noso idioma en todos os contextos da vida e do desenvolvemento artístico e profesional, referentes do apoderamento feminino e tamén do lingüístico. Este proxecto que busca é levar a contraria a todo. Levamos a contraria aos medios de comunicación porque non nos dan oco a xente nova. Este é un proxecto millennial e así o amosamos. Ainda que despois lle demos voz tamén a centennials, tamén a persoas da xeración X, pero é un proxecto millennial, pensado para nós. Ademais, é un proxecto que lle leva a contraria ese discurso dunha lingua de peza de museo. E é un proxecto que busca empoderar a muller, que busca mostrar a unha muller pois, que usa o idioma no seu día a día. Tiñen que ser mulleres, porque se hai falta de referentes galegos, hai unha falta moito maior de referentes femininos. E por que superheroínas? Por que elas? Pois eso, porque se pretende amosar diferentes personaxes, diferentes rexistros, referentes, ¿no? Novas voces para a lingua, ¿no? Referentes. Bueno, pois sí, nós amosamos referentes nas diferentes áreas que hai. Pois hai cantante, hai unha creadora de videoxogos, hai unha cociñeira, pois son rexistros nos que igual non reparamos en que desde aí tamén se pode facer activismo cara a lingua. Quizás o único erro que ten este proxecto son eu. O director, o creador, ou digamos, o que dirixe a orquesta sexa eu, un home. Quizás sexa ese o maior erro. E eso, desacralizar e levar a contraria. Eso de eu falo galego porque me gusta e porque me dá gana. Bueno, pois aquí sería eso. Eu falo galego porque me gusta, porque me dá gana e porque me sae da cona. Deixemos a un lado eses prexuizos que nos levan a sinalar a xente nova, que a xente nova fala galego, que a xente nova non fala galego. Eses prexuizos non teñen sentido. A xente nova fala o que lle falan. Fala no ambiente no que se cría. Cambiemos ese ambiente, cambiemos ese contexto. Adoptemos todos un compromiso e procuremos cambiar algo, porque senón, desde logo, que non vai haber superheroína que nos salve.